Un ano de retrocesos, así resumiu a voceira do Bénega de Poio o primeiro ano do PP de Ángel Moldes na alcaldía do municipio. E hoxe en día pois temos un concello onde se prioriza a censura, onde non existe a transparencia, nin cos grupos municipais que formamos a corporación e que facemos oposición, ni tampouco coa veciñanza, e onde a democracia pois se está perdendo, estamos vendo como se está producindo unha regresión. Caldas pon como principal exemplo desta parálise o freo o proxecto do novo centro de saúde. A nacionalista asegura que o anterior equipo de goberno deixou os terreos da canteira de Graña marcados para a súa construción. Un ano despois asegura que están convertidos nun vertedoiro. Que son hectáreas de terreos que van a permitir apoio ter ese crecemento e ese impulso necesario de calidade para o seu futuro, que vai a permitir poder crear un centro de saúde que tanto levamos demandado, un novo pabellón deportivo, uns terreos que quedaron comprados e postos a disposición a Xunta por parte deste goberno e que a día de hoxe convertiron nun vertedoiro. No eido da xestión económica, a voceira do Bénega asegura que Moldes mentiu a veciñanza. Di que o PP non cumpriu a promesa de baixar os impostos e que aprobou novas operacións de crédito, a pesares de asegurar que a débeda do Concello era demasiado abultada. 0 proxectos, un Poio máis abandonado, unha política económica con máis débeda, con máis crédito, 0 iniciativas para os nosos veciños e un Poio en claro retroceso. Marga Caldas criticou outros aspectos deste ano de goberno, como os salarios dos concelleiros do PP, a contratación dun novo asesor ou a non renovación do contrato caducado da xestión do lixo coa empresa Valoriza, cos traballadores a piques de comezar unha folga.